O período estival non se entende na comarca sen as súas festas e o turismo. Nos últimos anos, o Barbanza de Muros Noia estás a converter nun punto de referencia para visitantes. Concellos como o de Noia multiplican os seus habitantes no verán, xa que Nós somos un concello costeiro, un concello con un certo grado de turismo e de actividade turística no verán. Creo que somos un destino fantástico e a nosa aposta polo verán é crear unha actividade e unha dinamización das rúas moi importantes. Temos programas como Rúas Vivas, temos un montón de actividades previstas para todo o longo do verán, tanto en festexos, temos a Feira Medieval, creo que vamos a hacer unha programación aí moi interesante, adaptada como sempre a todos os públicos, con moitísimo cariño, como estamos facendo, como fixemos no Nadal, como fixemos no San Marcos, e nesta liña. Temos un factor novo, principal, que estamos traballando nese tema tamén, que é a cuestión dos peregrinos. que cada vez están a chegar con máis frecuencia grazas ao albergue inaugurado xusto antes do verán e do impulso do Camiño de Santiago. Está a punto de pegar, eu creo que a explosión definitiva, se están empezando a notar a afluencia de peregrinos neste camiño, cada vez se notarán máis, e eu creo que tamén vai ser un factor desencadenante este verán ese punto, e temos tamén algunha sorpresa preparada, como o Día do Eclipse, onde vamos a facer unha acción importante para o día famoso do 12 de agosto do eclipse total que vamos a ter a sorte de vivir todos. O albergue, situado na Chaínza, responde á aposta que fai o Concello e a Ría da Estrela polo Camiño de Santiago e o seu potencial. O camiño de Santiago da Ría Muros Noia vai ser un factor fundamental de desenvolvemento económico nos próximos anos, como é en todos os sitios, todos sabemos a sorte que é de ter un camiño, nós temos legitimidade para ter o noso camiño e así se vai constatar. O albergue era unha cousa que era importante, conseguimos abrilo despois de que esa obra non estuvera adecuadamente rematada porque non tiña os suministros necesarios de corriente, agua e sumidoiros para a porquería. Agora está todo instalado con unha subvención do PSTD. Eu creo que xa se nota, hai unha media de afluencia de peregrinos, ainda non nos deron as estadísticas totales no albergue, pero sí que está dormindo todos os días xente no albergue e isto vai a ir subindo e ademais vai subindo dun xeito exponencial. Polo que sinala que pode ser unha nova fonte de recursos económicos para a vilanoiesa. Para a comarca e que non podemos desaproveitar, porque desgraciadamente temos agora unha situación económica, dunha estrutura económica un pouco desmantelada a raíz do problema que temos con marisqueo, un polígono industrial potente con actividade industrial tampouco temos e, bueno, casi o noso crecemento económico se basa no sector servizos e dentro deso o turismo pode desempeñar un factor importantísimo. Apunta que é preciso contar con novos atractivos para atraer a visitantes, xa que o clásico plan de verán de toalla e praia non se pode desenvolver nun municipio, que só conta con Boa como praia de referencia. Espero que todos estes esforzos que está facendo este goberno de saneamento e demais leven con un plazo de tempo máis pronto que tarde, penso, para recuperar zonas importantes que neste momento están perdidas froito dunha política de bastantes anos encamiñada a non solucionar este tipo de problemas que nos traen ahora estas consecuencias.